Andre. Sobre Bobby Wallace. En ataque ergueuse Bobby Wallace. 4 puntos para o pivote de Feiraco. Vos subindo o balón. Manel Sánchez intenta, xoga con Rudy Bruce. Meteu a mão Bill Collins, recuperou Ricardo Andrei e machacou o aro de Breogán. Bobby Wallace, 6 puntos para Wallace, 15 para Feiraco, que perde de un punto frente a Breogán a falta de 13-12 para o remate dos primeiros 20 minutos. O público está volcado co partido, con ambos os dous conxuntos, e aplaude as xogadas que realizan cando recupera un balón importante Ricardo Aldrei, busca xogada individual, reboteou perfectamente Bobby Wallace e Feiraco, que se pon novamente por diante no marcador. Un punto, a primeira vantaxe de Feiraco fora de 9-8 e agora no minuto 7.5 desta primeira metade ponse por diante novamente 17-16. Cando Jusei conseguiu os seus dous primeiros puntos e dá de novo a vantaxa ao seu equipo. Miguel Juane para Feiraco, xogando con Paco dos Aula, diante del Juan Fragarrido. Intenta xogada individual Paco dos Aula e falta persoal de Garrido. A primeira falta persoal do número 11 de Breogán. Dos Aula con Bill Collins, diante del Jusei. Xoga interior para Miguel Juane, corto lanzamento, recupera Bobby Wallace. Balón sobre Bill Collins. Adiantouse Rudy Bus. Arthur Jusei, reverso deste. E dous novos puntos para Jusei. Estás presenciando un encontro moi emocionante. As diferencias non son grandes entre os dous equipos, e aínda que domina o conxunto lucense no marcador, as diferencias nunca pasaron de 3 puntos. Rebote defensivo aí para Manel Bos. Rápida transición de Breogán, lanzamento de Manel Sánchez, que convirte o seu punto número 12. O marcador 22-17, 5 puntos arriba Breogán. Máxima diferencia desde que deran comezo os primeiros 20 minutos de partido. Cando Manel Sánchez meteu a mão e cometeu a súa segunda falta persoal. O partido está entrando nuns momentos de emoción, nuns momentos de rapidez, logo dos primeiros minutos en que ambos os dous conxuntos atopábanse fríos debido, como decíamos, o tempo, a climatoloxía que hai hoxe no barco de Valdeorras. A pesar do que o pabellón está cheo de público, hai moito frío, fai moito frío no recinto de xogo. Aí teñen a Ricardo Aldrei ordenando xogada aos seus compañeiros, presionando Manel Bos. Desmarcouse ben agora Juane, vaise hacia dentro, moi ben para Paco dos Aula, non entra o balón, pero recolle ali debaixo do aro Bill Collins, que consigue a súa primeira canasta do partido, situando o marcador nun 22-19, sempre favorable a Breogán. Manel Bos con Juanfra Garrido, de este sobre Bos, intento triple de Bos, non entrou, recuperou Wallace. Adiantouse Manel Bos, acción de Ricardo Aldrei. Aguanta que se incorporen os seus compañeiros. Manel Sánchez finta. Fintou perfectamente Sánchez, quedouse corto ese lanzamento e a Bill Collins foixe o balón das mans. Pepe Casal solicita o seu primeiro tempo morto no minuto 9.5, cando o marcador sinala un 19-22, 3 puntos abaixo o conxunto santiagués. O encontro
como poden vostedes apreciar, é dun toma e daca constante, aínda que as tuvo casi sempre por diante no marcador o conxunto lucense. Aí teñen as estadísticas do Feiraco, que leva anotados un total de 19 puntos, 22 Río Breogán, estadísticas dos dous equipos, tiros de 2 puntos, 8 de 12 a 8 levaba o conxunto santiaguez. Rematou o tempo ahí corto solicitado por Pepe Casal, sacará de banda o Breogán, xa o fixo Manel Sánchez sobre Garrido, este deixa sobre Manel Bosch. Me cortou, anticipouse Bobby Wallace, Agur recuperou este. Agora que no fai Miguel Juan el Largo sobre Ricardo Aldrey, non entrou ese contraataque de Ricardo Aldrey. Manel Sánchez de novo en ataque para Breogán, busca a liña de fondo, non entrou ese balón de Manel, rebote para Bill Collins e de novo o Feiraco en ataque. Ricardo Aldrey sereando o xogo do seu equipo sobre Bill Collins diante del Arjusei. Bobby Wallace, Paco dos Aula, novamente Ricardo Aldrey, Miguel Juane defendido por Manel Sánchez. Pasos que sinala o colechado auxiliar, señor Daviña. Ataca Breogán. Juan Fragarrido con Manel Sánchez. Este xoga con Jussi, meteu a man Ricardo Aldrey. Falta persoal a segunda do base de Santiago. Troco no conxunto santiagués. Aí o teñen vostedes, entra Mario Iglesias en sustitución de Miguel Juane. Un Miguel Juane que anotou 5 puntos, un lanzamento triple e un lanzamento de 2 puntos. Aí teñen vostedes as estadísticas do xogador que acaba de sentar no banquiño, Pepe Casal. Cando Jussi anotou unha nova canastra, de novo 5 puntos arriba o Breogán, 24-19. Cando levamos 11 minutos desta primeira parte. Bill Collins con Ricardo Aldrey. Érguese Ricardo Aldrey, non entrou ese lanzamento, non funciona o tiro de Feiraco. Agora o encargado de defender a Manel Sánchez, Mario Iglesias. Perfecto ese balón interior de Garrido sobre Bush, 6 puntos para Rudy Bush. E o marcador nun 26-19, 7 arriba o conxunto de Feiraco, que precisamente move por mediación de Paco dos Aula. Perdeuse o balón, meteu a man Rudy Goods e sacará de banda Feiraco. Protesta a decisión do colexiado o banquiño do Breogán, e aí teñen o colexiado principal, señor Freans, dirixíndose á mesa. O problema é que hai que... é o problema dos 30 segundos. Protestaba o delegado do Breogán, decía que o correlón non podía ir a 30 segundos. Parece que o problema está arranxado. Quedarán para Feiraco 25 segundos de posesión de balón. Aí teñen vostedes as estadísticas dando os dous conxuntos, tanto de Feiraco como de Breogán. Feiraco que conseguiu un 40% en lanzamentos de 2 puntos e un 100% no lanzamento de triples, mentres que o Breogán conseguiu un 50% nos lanzamentos de tiros de 2 puntos. Nos rebotes está dominando o conxunto santiagués, que leva 9 rebotes, 8 defensivos e un ofensivo por 5 do conxunto breoganista, que leva 4 defensivos e un ofensivo. Quizá
a razón deste triunfo de Breogán teñan a mellor selección de tiro que están tendo os seus xogadores. Arranxouse o problema do reloxo, quedan 10 segundos, perdeu ese pase Ricardo Aldrei, asegura o balón Manel Sánchez, xoga co seu base Manel Bors, este con Garrido, busca acción individual, entrou Garrido, recuperou ese rebote ofensivo Jusei e pon o Breogán 9 puntos arriba, 28-19. Paco dos Aula, diante del Juanfra Garrido, erguese Bill Collins, mete muy bien a Mao. Art Hussein, nuevamente los mismos protagonistas, e falta personal de Juanfra Garrido. Segunda falta personal del jugador número 11 de Ricardo Aldrey diante del Manel Bos sobre o recén incorporado Mario Iglesias, defendido por Manel Sánchez, busca o primeiro lanzamento Mario Iglesias, el rebote fácil para Rudy Guts. Contraataque de Breogán, Manel Bos parouse xa o conxunto lucense, Guts un balón interior moi ben para Juanfra Garrido, vale a canasta de Garrido, personal de Paco dos Aula. Primeira falta personal de Paco dos Aula. O ataque de Feiraco non funciona, en defensa está a dar moitas facilidades cando Pepe Casal veise obrigado a pedilo o seu segundo tempo morto a falta de 7 minutos para o remate da primeira parte. Unha primeira metade que foi de claro dominio do conxunto lucense, tan só conseguiu Feiraco poñerse dúas veces por diante no marcador con un solo punto. Aí teñen os datos estadísticos de ambos os dous conxuntos, unhos datos estadísticos que se vostedes se fixan, sinalan unha clara diferencia no porcentaxe de lanzamentos, un 52% favorable ao conxunto breoganista por un 38% favorable ao conxunto de Feiraco. Aí ven a Pepe Casal dialogando cos seus xogadores. Cando se remata o minuto de tempo morto, deberán de reintegrarse. Aí teñen os puntos acadados por cada un dos xogadores dos dous conxuntos. O máximo anotador, ata o momento, Manel Sánchez, con 12 puntos. Non entrou o lanzamento adicional de Garrido. Recuperou Feiraco, Paco dos Aula. Sobre Ricardo Aldrey e o colexiado, o señor Breans, que sinala pasos do propio Paco dos Aula. Non vale esta acción de Garrido. Sacará, aí o teñen vostedes, Manel Bols fai no sobre que lle devolve. Manel Sánchez agora defendido por Mario Iglesias, balón sobre Jusei, diante del Bobby Wallace, erguese Jusei, non entrou ese balón, recuperou Juanfra Garrido, que saca perfectamente, falta, no, sinalo colexiado, 3 segundos dentro da zona de Rudy Bus. Hai troco no conxunto santiagués, no posto de base, entra José Ralete e retírase Ricardo Aldrey. José Ralete, un home que na anterior etapa do Breogán xogara defendendo os colores do conxunto lucense, xogándose a Bobby Wallace, pelexando con Rudy Guns, meteu moi ben a llamado Rudy Guns, recupera, e agora quen recupera? E Paco dos Aula pro conxunto de Feiraco. Cando hai falta persoal de Bums, segunda falta persoal de Bus, séptima falta de equipo do Breogán. Disporá de lanzamentos de un máis un Feiraco, posto que dous tiros libres. A partir de agora disporá de lanzamentos de un máis un Feiraco, posto que Breogán xa pasou das faltas persoais.
Pelexou perfectamente Bobby Wallace ese rebote ofensivo logo do erro no segundo lanzamento de José Rabelete e coloca o seu equipo a 8 puntos, 30-22. Juan Fragarrido sobre Manel Bosch, este con Jusei, balón sobre gol, meteu a man Paco dos Aula e cometeu a súa segunda falta persoal. Converteu o primeiro lanzamento Rudy Goods. Tamén o segundo e sitúase Goods con 8 puntos. 32-22 no marcador, 10 puntos de vantaxe para Breogán. Pintou perfectamente Bill Collins na estación. Conseguiu anotar o a súa segunda canastra. 4 puntos Bill Collins. Juan Fragarrido sobre Manel Sánchez. Aguantou perfectamente Manel. Recuperou o propio Manel. E falta persoal de Manel Sánchez. Atención que a terceira falta persoal do aleiro de Breogán. José Ralete sobre Bill Collins, cando se prepara un novo troco en Feiraco, salirá Julio Jiménez a cancha, supoñemos que en sustitución de Paco dos Aula, que é quen recibe sobre Bobby Wallace, novamente Paco dos Aula, que se ergue, non entrou o balón, e rebote claro para Rudy Goods. Non está atirado, Paco dos Aula leva tan só 2 puntos. Bus, que se ergue, non entrou ese balón, fácil para Jusi, despiste defensivo. No Feiraco que aproveita perfectamente Artur Jusi para colocar de novo o seu equipo 10 puntos arriba, 34-24. Mario Iglesias, non entrou o lanzamento de Mario, balón largo. Sobre Manel que intenta unha triple, corto lanzamento, pero Rudy Booth pindo desde atrás, conseguiu palmear e poñer o seu equipo na máxima diferencia, 12 puntos, 36-24. Non entrou ese lanzamento de Collins, a efectividade de Feiraco en ataque é moi baixa, e dai que Breogán domine perfectamente o partido no marcador de 12 puntos, 36-24. Manel Bosch intenta un lanzamento triple que non entra, rebotea Bobby Wallace. José Ralete que se arma o contragolpe do seu equipo, lanzamento de Paco dos Aula que tampouco entra. Mario libre de marcaxe, tampouco entrou, recuperou ese balón Bill Collins, balón agora Bobby Wallace, que consigue unha nova canasta para o seu equipo, que sitúa o marcador nun 36-26, manténdose esa diferencia de 10 puntos, sempre favorables a Breogán. Agora o público do Barco que se inclina polos cores verdes do Feiraco por aquelo de que vai por debaixo no marcador e anima o conxunto santiagués cando meteu un gran tapón Bill Collins. En ataque José Ralete sobre Bobby Wallace, lanzamento de Wallace, 14 puntos Bobby Wallace, e o Feiraco que acorta as distancias colócase a 8 puntos logo de ir por debaixo, fai uns instantes de 12. Puse con vos este con Juanfra Garrido. Arturo José forzou a falta persoal de Collins. A primeira falta persoal do pivote de Feiraco. Aí teñen a Paco dos Aula retirándose
entrando na súa sustitución Julio Jiménez. Aí teñen a Paco dos Aula, un home que anotou 5 puntos e recolleu un rebote defensivo e cometeu 2 faltas persoais. Bill Collins, a quen se sinalou agora a primeira falta persoal, dai que o conxunto lucense, o conxunto do Breogán, dispoña de lanzamentos de tiros libres por mediación de Art Hussein. Novo troco en Feiraco, salirá a cancha Julio Torres en sustitución de Bill Collins, que recibiu un golpe e o teñen doéndose da súa mandíbula. Recibiu un golpe nese contacto con Art Hussein. Non entrou o primeiro lanzamento de tiro libre de Hussein. Tampouco o segundo, recupera Bobby Wallace. Erro no Feiraco, deu un mal pase Wallace sobre Julio Jiménez e de novo Breogán en ataque. Juan Fragarrido xoga con Manel Bos, defensa en zona no Feiraco. Rúdigo, perdón, media volta de Jussi que non entrou. Julio Jiménez con José Ralete organiza o ataque de Feiraco. Balón sobre Mario Iglesias, media volta deste, non entrou, tampouco está atinado Mario Iglesias, sustituíu a Miguel Juani e os aleiros hoxe de Feiraco non atopan aro. Guts, que se vai hacia canasta, deixou o balón atrás. José Ralete, rápida transición de Feiraco, non entrou o balón, rebote para Bobby Wallace e sinálaselle falta persoal a Art Hussein. Falta persoal de Art Hussein, primeira falta persoal do xogador número 9 do Breogán. Dispará Wallace de 2 lanzamentos. Non entrou o primeiro, un Bobby Wallace que é o máximo anotador do seu equipo con 14 puntos. O xogador máis efectivo de Feiraco, un 78% de acertos. Anotou Bobby Wallace o segundo tiro e o marcador 36-29, a falta de un 22 para o remate dos primeiros 20 minutos. Manel Bos sobre Arturo Hussein, balón interior para Manel, defendido agora por Mario Iglesias. De novo Hussein, ergueuse Hussein, 12 puntos para o pivote de Breogán. José Ralete sinalando xogada, Manel Bos moi encima del, Julio Jiménez emparellado con Manel Sánchez, lanzamento de Jiménez, non entra. E Soso, o rebote a Art Hussein, rápido contraataque, deixou atrás, moi bonito Manel Bos pa Juan Fragarrido, que consigue unha nova canasta que sitúa o marcador nun 40-29, 11 puntos a prol de Breogán. E rebote defensivo agora para Rudy Gus. Novamente Breogán moi rápido nas súas accións ofensivas. Un triple de Manel que non entra, palmeou aí Rudy Gus e tampouco entrou o seu lanzamento. Intento triple de Mario sobre o límite do tempo. Restan 2 segundos para que remate esta primeira parte. Gaña Breogán 40-29, lanzamento de Manel, final dos primeiros 20 minutos, un resultado de 40-29, 11 acertado do Feiraco, lanzamento deste, reboteou Rudy Bus. Nesta segunda parte segue a baixa porcentaxe no lanzamento do Feiraco. Manel Bos con Juan Fragarrida,
Manel Sánchez con Arturo Cruse y este sobre vos mueve perfectamente. Breogán remontó a línea de fondo perfectamente. Garrido de show para Bus. De nueva canastra para Breogán. A piques de robar ese balón Juanfra Garrido. Balón para Feiraco. O colexiado auxiliar, señor Daviña, que manda a repetir o saque faino Miguel Juane. Sobre José Ralete, que se va ahí hacia adentro, saca atrás para Bobby Wallace, que convierte una nueva canasta de 17 puntos. O xogador número 6 de Feiraco, Bobby Wallace. Manel Bos con Jusei. Veixa sobre o propio Bos, intento triple de Manel Bos, non entrou. Reboteou Bobby Wallace rápido con José Ralete. Baixe José Ralete sobre Julio Jiménez, lanzamento deste, tampouco entrou, tocou. Indico colexiado Manel Bos e balón para Feiraco. De novo Lete, defendido por Manel Bos, Bobby Wallace. Con Lete, Miguel Juane, cara adentro. Corto lanzamento de Miguel Juane, aproveitase Breogán para xogar en ataque. Arturo Jusí con Manel Bosch, Manel Sánchez con Rudy Bubs. Media volta deste, esforzou perfectamente a falta persoal de Wallace, a terceira falta persoal de Bobby Wallace. Sacou Breogán, intento triple de Garrido, non entrou. Pelexa Julio Torres por ese balón. Miguel Juane con Lete, lanzamento deste, recupera o propio Lete, que intenta o lanzamento. Novo erro de Lete e rebote como sempre para Arturo Jusei. Manel Sánchez diante del Julio Jiménez. Balón para otro Manel de Breogán, Manel Bos. Muy suelto ahora Manel en ataque. Balón para Rudy Gus, interior a Juanfra Garrido. Cortó ahí perfectamente Juane, que se va y solo en machaca. Miguel Juane, una nueva canasta para Feiraco, 44-33. Manténganse esos 11 puntos de diferencia a prol de Leche Río Breogán. Cuando Rudy Bus xoga con Manel Bos, corto lanzamento, balón favorable para Feiraco. Está o banquillo do Breogán, Miguel Juane. Erro no pase, non se entendeu con Julio Torres. Novamente balón para Breogán. Non está moi acertado o conxunto cadestra Pepe Casal en accións ofensivas. Eso paga o no marcador, 33 puntos leva anotados cando se levan disputados case que 4 minutos desta segunda metade. Cando xa move Breogán, balón aí interior a Arjuse, que provoca unha falta persoal de Julio Torres. Primeira falta persoal do xogador número 5 de Feiraco, Julio Torres. Dous tiros libres para Arjuse. Non entrou o primeiro tiro libre de Jusi. Seguen os 11 puntos de diferencia favorables a Breogán. Anotou o segundo. 13 puntos leva Jusei. Cando xoga Julio Torres con Miguel Juane para Feiraco. Balón interior para o propio Torres, non entrou ese balón do pivote de Feiraco. Manel Bos con Manel Sánchez, intento triple este, canasta triple de Manel Sánchez.
os primeiros tres puntos de Manel, os primeiros puntos desta segunda parte. Dos triples se levan a cada dos no partido, un Miguel Juan e outro Manel Sánchez ahora, cando intenta un novo triple agora Julio Jiménez, parece ser que agora entra a inspiración nos lanzamentos de tres puntos. Dicíamos que Manel se quedará clavado nos 12 puntos e agora con este triple vaise a 15, o máximo anotador do partido, Bobby Wallace de Feiraco con 17 puntos. Juan Fragarrido con Manel Bosch, este con Rudy Bums, tenta taponar Julio Torres, balón para Jusei, erguese Jusei e canastra do pivote de Breogán. 50-36, 14 puntos favorables a Breogán. Bobby Wallace que se ergue, non entrou, recupera Julio Torres e os primeiros dous puntos para Torres. 50-37, 50-38, perdón, a falta de 14-25 para o remate desta primeira Copa Galicia. Rápido contraataque de Feiraco, José Ralete que intenta un triple, non entra, o balón recupera Juan Fragarrido. Reboteando en defensa, garda a chegada de Manel Sánchez, este sobre Manel Bosch. Se está armada a defensa de Feiraco, diante de Manel Julio. Manel Bosch agora o balón sobre Juan Fragarrido, novamente Manel Bosch, Ar Hussein. Balón interior a Rudy Goods, falta personal de Julio Torres, a segunda falta personal de ese hombre que ven ahí erguendo a mano. Sacó de banda Obreogán, Manel Sánchez busca o bloqueo de Jusei. Juan Fragarrido, perfecto, ese balón para Jusei, no entró. Ese lanzamiento fácil de Jusei, balón perfecto de José Ralete, esa asistencia sobre Julio Torres que cortó perfectamente a zona de Breogán. 50-40, sinala o marcador, 6 minutos e medio de partido, balón de Manel Bosch para Rudy Goods, non entrou, palmeos aí na zona e finalmente o balón, imos ver para quen, para Julio Torres. Julio Torres rápido, agora en contraataque sobre José Ralete, este sobre Julio Torres, balón adentro e tapón perfecto de Rudy Goods. Precipitación agora no ataque de Feiraco. Aí teñen o seu banquiño, os jogadores suplentes e o adestrador Pepe Casal. Manel Sánchez que intenta o lanzamento triple, non entrou, reboteou Wala rápido sobre Miguel Juárez, para ser na liña de 6-25, balón que non tocou siquera o aro, e seguen, como decíamos, as precipitacións dun Feiraco que perde de 10 puntos, 50-40 a falta de 12 minutos para o final do encontro. Prepárase un troco no conxunto santiagués, Bill Collins que encendo cando houve un lanzamento triple de Manel Sánchez, 18 puntos, se coloca como máximo anotador do partido e con dúas triples tamén é o home que máis acabou, cando intenta Julio Jiménez un lanzamento de tres que non entrou. Contraataque agora de Breogán, Manel Sánchez sobre Manel Bosch, este sobre Goods, balón aí para Ar Hussein, non entrou o balón e recuperou José Ralete. Tapón de Ar Hussein sobre Bobby Wallace, pero que o colexiado auxiliar, señor Daviña, sinala falta personal de Ar Hussein. Segunda falta personal de Ar Hussein. Disparada de lanzamentos Bobby Wallace cando se prepara un novo cambio no Feiraco. Aí teñen vostedes a Bill Collins frotando as súas mans. O frío é intenso no pabellón. Anotou Wallace o primeiro tiro libre, 18 puntos leva Wallace, o igual que Manel Sánchez. Segundo lanzamento para Wallace e segundo punto para o pivote
de Feiraco. Marcador 53-42. Segue a vantaxa cómoda de Breogán entre os 11 e 13 puntos. Recuperou agora ese balón Feiraco. Lete rápido sobre Miguel Juane. E falta personal de Bos. Segunda falta personal de Manel Bos. Lanzamentos para Miguel Juane, un home que leva acadados a todo momento 7 puntos. Aí o teñen vostedes, que as súas estadísticas errou. O primeiro lanzamento, Miguel Juane. Convirte o seu segundo lanzamento, 53-43. Mantéñense os 10 puntos de diferencia e retírase o Juane, o que acaba de convertir o tiro libre. Entra na súa sustitución Bill Collins. Busca Pepe Casal potencial o rebote. Agora vai a xogar con 3 homens altos, con Bill Collins, con Bobby Wallace e con Julio Torres. Cando Manel Bos intenta unha triple, non entrou. Rebote para Bill Collins, este con Lete. Vai se Lete, balón para Julio Torres. É fácil, Julio Torres conseguiu 2 novos puntos. Perfecta transición do conxunto santiagués, que parece ser que a zona lle está dando resultados. 53-45, 8 puntos de diferencia. Recupera un novo balón Bill Collins. E atención, atención, porque Feiraco se achega no marcador. Pepe Casal, aí teñen a Ángel Serrano, adestrador de Breogán. Pepe Casal vai facer un novo troco, esta vez na dirección do seu equipo. Vai a sentar a José Ralete e sacará a Ricardo Aldrey. Cando recupera ese balón Rudy Goods. Non entrou o lanzamento de Bill Collins. Manel Sánchez xa en ataque con Bos, este con Garrido, de novo Bos. Manel, balón interior sobre Artur Jusei, tocou Jusei, o balón favorable a Feiraco. Lete saca rápidamente sobre Bobby Wallace, este que se para, erguese e anota. 21 puntos Bobby Wallace. E o Feiraco que se coloca a 6 puntos, 53-47, a falta de 9-31 para o remate do encontro. Manel Bos sobre Rudy Goods, lanzamento deste en reverso que non entra, el balón que recupera Julio Torres. De aproveitar esta acción ofensiva, Feiraco podría poñerse a 4 puntos ou 3 no marcador. E atención, que invalidada esa canastra de Bobby Wallace por violación de zoa do conxunto santiagués. Lío, aí lío, entra a mesa e os árbitros. Detívose o xogo, invalidouse esa acción en ataque de Breogán. Terá que sacar o conxunto lucense por medio, aí o teñen, de Juan Fragarrido, xogándose con Manel Bos, este con Manel Sánchez. Cortou Bill Collins ese balón largo sobre Lete, xogada deste, canasta de José Ralete. Falta personal do número 5 de Bos. Terceira falta personal de Manel Bos. Como poderían escoitar vostedes pola megafonía do pabellón, Ángel Serrano, o adestrador de Breogán, solicitou o primeiro tempo morto cando o marcador sinala un 53-49 favorable o conxunto lucense. Aí teñen estadísticas do partido. Un partido que está recobrando unha emoción no marcador logo de que se fose de 11-13 puntos o conxunto lucense.
o conxunto santiagués remontou ata 4 puntos que domina ahora o Breogán o marcador, pero que se poden convertir en 3 si José Ralete convirte o tiro libre a que ten opción logo da falta persoal que da que foi o xeto por parte de Manelbo. Rematou o tempo morto solicitado por Ángel Serrano. Aí teñen o banquiño do Feiraco. Fíxense nos xogadores o frío que fai no pabellón. Como decíamos, isto corta bastante o ritmo do xogo e dai ese tanteo tan baixo que sinala o electrónico 53-49 cando faltan 9 minutos para o final do encontro. Aproveitou perfectamente Lete o tiro adicional logo da persoal de Manel Bosch e coloca o seu equipo a 3 puntos, 53-50. Manel Sánchez sobre Juan Fragarrido, un Breogán que non fixo ningún troco en todo o partido. Intento triple de Manel que non entrou e atención, falta persoal. Falta persoal que sinala o colexiado auxiliar, o señor Daviña. Falta persoal en ataque de Rudy Goods. A terceira falta persoal de Rudy Goods. Lembremos que vos ten 3, o igual que Manel Sánchez tamén con 3. Ataca Feiraco por medio de Bobby Wallace. Balón interior sobre Bill Collins. Pelexou Bill Collins. Anotou Bill Collins e atención, creemos que a cuarta falta persoal, efectivamente, a cuarta falta persoal de Rudy Bus. Atención, atención, señores, faltan 8 minutos e medio para o remate do partido. Acaba de cometer a súa cuarta falta personal Rudy Goods e Bill Collins a piques de empatalo encontro 53-52. Rebote defensivo para Art Hussein. Breogán que xoga en ataque con Manel Sánchez. Rudy Bus que se ergue, conseguiu anotar Rudy Bus, 16 puntos. Leva o pivote de Breogán, os dous primeiros puntos nesta segunda metade. Cando xoga Bill Collins con Julio Jiménez, este sobre Bobby Wallace que se ergue. Canastra de Bobby Wallace, 23 puntos para Wallace. 55-54, un punto arriba Breogán, cando o conxunto lucense xa move o balón por mediación de Manel Sánchez sobre Manel Bosch. Balón interior a Rudy Guns, que con un perfecto reverso consigue de gancho unha nova canasta. O partido está entrando nunha fase definitiva. 3 puntos de diferencia separan os dous equipos, 57-54. E o Feiraco, logo de ir perdendo sempre, conseguiu achegarse o conxunto lucense. Julio Jiménez sobre Julio Torres, gancho deste, non entrou ese balón, reboteou perfectamente Rudy Bus. E xoga xa con Manel Bosch. Tranquilidade agora na acción ofensiva de Breogán. Manel Sánchez sobre Art Hussein. Manel Bosch, lanzamento exterior de Juan Fragarrido, moi mal, recupera o balón José Ralete, que está facendo un gran partido. Este sobre Julio Torres, que convirte unha nova canasta. E falta persoal de Juan Fragarrido. Que gran segunda parte está realizando José Ralete, que está lanzando o seu equipo a caza do conxunto lucense. 57-56, un punto arriba Breogán e opción de empatar o encontro Julio Torres. Empatou o partido Julio Torres a falta de 6-37 para o remate. A emoción sube de tono no pabellón do Barco, a unha afición dividida por ambos equipos. Isto está a dar unha gran, como decíamos, emoción a esta final. Non entrou ese balón de Breogán. Recupera Bobby Wallace con José Ralete. Intento de José Ralete. Non entrou ese balón. Recuperou Rudy Bus. E de novo xogando Breogán en ataque.
Vibra o pabellón municipal do Barco co espectáculo de básquet que hoxe están a presenciar. Cando xa abre o gan, move por mediación de Manel Bos, balón interior a Art José e falta persoal de José Ralete. Primeira falta persoal do base do conxunto santiagués. Troco do conxunto lucenso. Lucenso, primeiro troco do partido, séntase Juan Fernando, entra na súa sustitución Nino Morales co número 6. Puse o lanzamento dos tiros libres, anotou o primeiro, 16 puntos leva Arturo Jussi, aí teñen as súas estadísticas, un 58% de acertos en tiros de 2 puntos. E un 25 en tiros libres. Dispostos a efectuar o segundo lanzamento Art Hussein. Lanzamento que tamén convirte, 17 puntos agora, marcador 59-57, 2 arriba Leche Río Breogán. A falta de 5 minutos e medio pro que remate o partido. Non entrou a triple de Julio Jiménez, pero moi ben, Bill Collins conseguiu ese rebote e conseguiu empatar de novo o encontro a 59 puntos. Nino Morales na primeira acción de ataque, Manel Sánchez con Manel Bos. Morales, Manel Sánchez, que se decide a lanzar, non entrou ese balón, recupera Julio Torres, roubou Rudy Bush, non estuvo atinado o pivote de Feiraco. Artur Hussey sobre Nino Morales, que intenta o lanzamento triple, canastra triple de Morales. Os primeiros 3 puntos de Nino Morales, que poñen de novo por diante o seu equipo no marcador. Lete con Bill Collins. Julio Jiménez, que intenta o lanzamento triple, tampouco entrou este lanzamento. No, segue lanzando mal agora o Feiraco, sigue precipitando, busca lanzamentos de 3, e de aí cobre o gan, se volverá a ir no electrónico. Prepárase xa o troco de base no Feiraco, saltará a cancha Ricardo Aldrey, cando move Breogán, Art Hussey, reverso perfecto de Hussey, que consigue unha nova canasta, 19 puntos Hussey, baixe Breogán, 64-59, 5 puntos arriba o conxunto lucense. Bobby Gualas, con Lete, Julio Torres, defensa en zona de Breogán, roubou Rudy Bush, defendeu perfectamente esa acción Rudy Bush, e de novo oportunidade para Breogán. Aí teñen vostedes a Ricardo Aldrey, que entrará no Feiraco. Morales interior con Hussey, media volta deste, aguantou perfectamente Artur Hussey, e o Breogán, que se pon 66-59, cando restan 3 minutos 31 segundos para o remate do encontro. Ven aí as estadísticas dos dous conxuntos. 59-66 sinala o marcador, 7 puntos de diferencia. Logo desa remontada que fixera Feiraco, foise o Breogán novamente no marcador, daí ese tempo morto que solicitou Pepe Casal para tratar de recompoñer, de dar orden aos seus xogadores, sobre todo na selección de tiro, na que están errando bastante nestes últimos minutos. Aí teñen os anotadores, dan polos dous conxuntos, máximo anotador do partido, Bobby Wallace, con 23 puntos, seguido de Art Hussey con 21, e Manel Sánchez con 18. Un Manel Sánchez que nesta segunda metade tan só conseguiu 2 triples, 6 puntos. Rematou o tempo morto, entrou Ricardo Aldrey no Feiraco e sentouse Julio Jiménez. Xogará agora con dous bases
o Feiraco con Ricardo Aldrey e con José Raletti. E o propio Letti che gioca con Aldrey, Bill Collins sobre Ricardo Aldrey, Bobby Wallace, de nuovo Letti. 7 segundos de posesión, ya restan a Feiraco, a Piquer de perder, meteu a man Nino Morales, falta personal a primeira do Aleiro de Breogán. Primera falta personal del jugador número 6 del Leche Río Breogán, Nino Morales. Os colexiados sinalan banda, aí teñen a cartulina, primeira personal de Nino Morales, Ricardo Aldrey sobre José Ralete, dous bases agora. No conxunto de Feiraco, novamente José Ralete, estáse pelexando moito debaixo dos taboleiros, balón vai para Bobby Wallace, roubou Nino Morales, e balón moi importante, posto que faltan 2 minutos e medio para que remate o partido, e a diferencia manténse nos 7 puntos. Cando xoga Breogán por medio de Morales, novamente Manel Bosch, Morales, falta... José Ralete sobre Aldrey, novamente Lete que intenta un lanzamento triple que se convierte en falta personal de Manel Sánchez, a cuarta falta personal. Atención que o partido se sitúa no marcador novamente 66-62, 4 puntos de diferencia, os colexados que din que no, que a personal foi posterior, polo que non haberá tiro adicional. Cuarta falta personal del número 7, de Leche Río Breogán, Manel Sánchez. Así pois, debido a esa decisión dos colexados, xa sacou Breogán, Manel Sánchez. Lembramos con 4 persoais, Rudy Goods con 4 persoais, que quen recibe agora o balón, lanza, non entra, e rebotea perfectamente Julio Torres. De novo Feiraco en ataque, balón sobre Bobby Wallace, aguanta Bobby Wallace, erguese Wallace, e falta personal de Gus. A quinta falta personal de Rudy Gus, o primeiro home eliminado no partido. Quinta falta personal. Aí teñen a Rudy Gus protestando. Acción dos colexiados, vaise moi enfadado o banquiño, entra na súa sustitución Juanfra Garrido. Aí teñen a Rudy Bus moi aplaudido polo público, un Rudy Bus que conseguiu un total de 18 puntos, un home que axudou moito o seu equipo en todo o partido. Aí o teñen vostedes con 11 rebotes cando na dos tiros libres para Bobby Wallace. Convirte Wallace o primeiro lanzamento. 24 puntos leva Bobby Wallace. Aí teñen a estadística, 23 máis o tiro libre de agora, podense convertir en 25. E convirtese en 25 os puntos na conta particular de Bobby Wallace, 25 puntos, atención, de 64 que leva o seu equipo. Xoga Breogán, erro defensivo agora no Feiraco, e falta personal de Ricardo Aldrey. Quedouse totalmente só Artur Husi, e Ricardo Aldrey meteu a man. A falta personal non foi de Ricardo Aldrey, os colexados sinalaron o número 6 a Bobby Wallace, que comete así a súa cuarta falta personal. Houve troco no Feiraco, sentouse Julio Torres, entrou Paco dos Aula. Anotou Jusei o seu punto número 22, o 67 para Breogán. Non entrou o segundo, resta 1 minuto 40 segundos, e o marcador 67-64 cando xoga o conxunto de Santiago en ataque. Balón sobre Paco dos Aula, que acaba de entrar en pista,
lanzamento deste, protesta o banquiño do Feiraco, por entender, falta personal de Juan Fragarrido, o solexado non sinalaron nada, e quen xoga agora é Manel Bosch. Atención, que pode ser unha xogada moi importante, minuto 20 segundos, cando Arjose consigue unha nova canasta, marcador 69-64, 5 puntos de diferencia entre os dous equipos, balón interior a Bobby Wallace, meteu a man Arjose e os colexados que non sinalan nada, e o balón xa para Manel Sánchez. Non sinalaron nada os colexados na estación. As protestas do Feiraco son de todo o banquillo. Cando restan 38 segundos, intenta un triple Manel Sánchez que non entra. Rápido José Ralete en ataque, para ser la liña de 6-25. Non entrou esa triple, pelexou Paco dos Aula, anotou Paco dos Aula. E falta persoal, imos ver do número 6 de Nino Morales. E atención, porque hai tempo morto solicitado por Pepe Casal. Tempo morto e teñen o marcador a falta de 30 segundos. 30 segundos por remate do partido, marcador 69-66, 3 puntos de diferencia entre os dous equipos, que poderían ser 2 puntos no caso de que Paco dos Aula consiga anotar o tiro adicional. Aí teñen vostedes os puntos acadados polos dous conxuntos, as estadísticas dos dous equipos que hoxe están disputando o terceiro partido do play-off final da Copa de Galicia de baloncesto, unha Copa de Galicia que se disputa este ano na súa primeira edición. Rematou o tempo morto solicitado por Pepe Casal. Terá Paco dos Aula a oportunidade de un tiro libre logo da falta persoal de Nino Morales. Lanza dos Aula, balón dentro, 69-67. Aí teñen os segundos que quedan, 35 segundos para o remate. Morales presionado por Aldrey e falta persoal de Ricardo Aldrey. A terceira falta persoal de Ricardo Aldrey. Saca de banda o Breogán, Manel Bosch presionado por José Ralete, e falta persoal de Lete. A segunda falta persoal de José Ralete. Escolle banda novamente Breogán para sacar. Está xa Manel Sánchez, cambiará de posición. Ángel Serrano de pé sinalando o marcador aos seus xogadores. Aí teñen a Nino Morales defendido por Ricardo Aldrey, Manel Bosch. Manel Bosch que se vai da marcaxe de Aldrey e cae a falta persoal, a segunda a Bill Collins. Segunda falta personal del jugador número 10 del Feiraco, Bill Collins. 19 segundos para o remate do encontro. De novo sacará Manel Sánchez na banda. A mesma xogada se repite por terceira vez. Nino Morales, de novo falta persoal de Aldrey. A cuarta falta persoal de Ricardo Aldrey. 16 segundos quedan de partido. Juan Fragarrido, falta persoal, o colexiado sinala falta persoal, agora sinala intencionada a Bill Collins. O señor Camiño sinalou a falta persoal, quedouse quieto, unhos segundos máis tarde indicou falta persoal a Bill Collins. A terceira falta persoal de Collins. Unha decisión do colexiado auxiliar, señor Daviña, que pode ser crucial para o desenlace deste partido. Dous lanzamentos para Juanfra Garrido, non convirte o primeiro, opción dun segundo lanzamento, posteriormente posesión de balón para Breogán.
Sí entró el segundo lanzamiento de Garrido, 5 puntos, 70-67, 3 arriba Breogán. Restan 14 segundos para que remate o partido. Cando Manel Bos xa se atopa en cancha de Feiraco. José con Nino Morales, 5 segundos, Manel Bos sobre Nino Morales, lanzamento triple de esto, non entrou o balón, e final do encontro con resultado de 70-67, victoria do Breogán.